Para o BNG é inaceptável que, a pesar do anuncio do Goberno de limitar a 4% a suba das portaxes das autoestradas, haxa tramos da AP9 e da AP53 que suban por riba desa porcentaxe. No concreto, 15 tramos da AP9 e a maioría, 9, dos da AP53. E resulta inaceptável porque xa ese 4% é unha cantidade escandalosa que supera os incrementos que se producen nos salarios, e particularmente no caso da AP9 porque hai que lembrar que é unha autoestrada en que a concesión debía ter finalizado no ano 2013, hai xa 10 anos, mas non foi así por prórrogas que aprobaron gobernos do Partido Socialista por 10 anos e do Partido Popular por 25 anos, pasando de 40 a 75 anos, prórrogas que, segundo agora xulga a Unión Europea, foron ilegais. Por tanto, habería que por xa fin a concesión para que a AP9 pasase a ser unha autoestrada libre de peaxe. Por iso, o BNG reclama ao Goberno, en primeiro lugar, que cumpra o compromiso anunciado e limite tanto a Audasa como a CEGA, ambas, por certo, do grupo Itinere, o incremento en todos os tramos como moito a 4%, mas tamén exiximos que o antes posible se proceda ao rescate da concesión da AP9 para que pase a ser unha autoestrada libre de peaxe. Ao mesmo tempo, o Bloque Nacionalista Galego vai intensificar a presión sobre o Partido Socialista e o Partido Popular para que no Congreso desbloqueen a tramitación da Lei de Transferencia da AP9 a Galiza. Cremos que hai que por fin, canto antes, a esta discriminación do noso país, que está pagando unha autoestrada a prezos exorbitados e, ademais, de maneira irregular e inxusta, e, por tanto, que é o momento de que teñamos unha autoestrada galega e libre de peaxes.